Benvidos a todos e a todas a Cinefilia. Hoxe queremos empezar o programa falando das últimas novas que chegan dende o audiovisual galego. Xa se deron a coñecer os gañadores e as gañadoras dos premios Marea Luz Morales. Bowery New York, un alfaia do cinema galego de Xurxo González, recibiu o premio na categoría Mellor ensaio escrito sobre o audiovisual internacional. Xunto coa estética queer, o camp e as distintas formas de representación transxénero no audiovisual contemporáneo de Valeria Gómez. Antes de que o mundo aconteza, a memoria mineral dentro do cine experimental de Aldara Pagán recibiu o premio a mellor videoensaio sobre o audiovisual internacional, mentres Jean Epstein, Una inmensidade de mar, o cinema como marea e pensamento, de Adrián Canoura recibiu o Accessit videoensaio sobre o audiovisual internacional, xunto co videoensaio Bon Joon-ho e a comida, de Ione Monge. A Vila Mariñeira de Laxe, no corazón da Costa da Morte, ocupa un lugar destacado no imaxinario audiovisual galego. O ter sido o escenario principal da serie Mareas Vivas, un dos maiores éxitos da televisión en Galicia. A Academia Galega do Audiovisual acaba de recoñecer a Laxe como lugar de interés cinematográfico 2025. O vindeiro 21 de marzo de 2026, o Auditorio Fuxa nos Ventos de Lugo acollerá a gala dos premios Mestre Mateo, saldando unha débeda histórica e convertendo a cidade no epicentro do audiovisual galego. O camiño cara a gala arrincará pronto, cando se abrirá o prazo de inscripción de obras. A finais de xaneiro de 2026 coñeceranse as finalistas en cada categoría e en febreiro terá lugar a tradicional xuntanza de finalistas e darase a coñecer o Premio de Honra Fernando Rey. Durante os meses de outubro e novembro, a Universidade de Vigo e a Deputación de Pontevedra organizan a segunda edición do ciclo Arredor da Lingua Galega e o Cinema. Diferentes proxeccións e encontros co público arredor da lingua galega na literatura, na historia e na animación. Filmei Paxaros voando, Antes de nós, Prefiro condenarme e unas seleccións de premiadas curtametraxes galegas son algúns dos títulos que forman parte do programa. Os encontros están de balde e terán lugar no edificio Cambón de Vigo, os mércores a partir das 7 da tarde. Podedes consultar o programa completo na páxina web da Universidade. Voltamos aquí ao plató de Cinefilia. Hoxe temos o gran prazer de ter connosco ao produtor, guionista, cineasta, Aser Álvarez. Que tal, Aser? Benvido outra vez a Cinefilia. Moitas grazas. E percusionista tamén. Percusionista, sí. Estaba para decirlo, pero non sabía. Como iba a reaccionar? Seguro es una persona con una gran sensibilidade musical. Eso sempre transpare nos teus proxectos. Unha das poucas cousas que teño é un pouco de sentido do ritmo. Creo que me ven de serie, non? Da pulsión, non? Eu creo que eso sí que é unha das poucas cousas boas que debo de ter, sentido do ritmo. Entón, percusión é tamén sentido do ritmo narrativo nos documentais e nas cousas que tratamos de facer. Sí, sí. E agora, bueno, presentaches hai pouco no Ourense Film Festival o teu proxecto O meu nome Camba, que é o último título dun proxecto sobre Xulio Camba, que pero ti leva xa dende hai moitos anos por aí, fixeches varias versións. A que punto está actualmente o teu filme, o teu proxecto sobre Camba e que te portou en todo ese tempo un personaxe como a obra de Julio Camba? Sí, Julio Camba foi unha neurose, non? Foi unha obsesión, é a historia Vamos máis allá do enamoramento, incluso. Sí, incluso é un axuste de contas o que eu fago con Camba. Camba horrorizaríalle que alguén se atrevera a facer un documental porque el nunca quixo. De feito, as únicas imaxes en movimento que hai de Julio Camba son as do seu enterro, non? Foi o único momento en que puideron pillalo para gravalo, non? El creouse un personaxe que era Julio Camba, que é o tipo que nos escribe ou que nos escribe eses artigos
textos deliciosos. Ele é o inventor do columnismo español, o mellor articulista que hai en España, sin duda alguna, e non o digo eu, digo Josep Pla, dinos os contemporáneos, digo Ortega y Gasset, que o quere levar para o seu periódico, é o xornalista mellor pagado da prensa da época no seu momento, é un correspondente internacional que o que é un viaxeiro, un home vividor, un bon vivant, un home que lle gustaba moitísimo, fundador do xornalismo gastronómico, pero un gran descoñecido. É o que nos pasa neste país. E os grandes descoñecidos son os que a mí me interesan, non? Moitas veces. E Camba, digo que é un axuste de contas con el, primeiro, porque el lle horrorizaría que alguén se atrevera a facer un documental sobre il, porque il non colle ningún documental, e é un personaxe que sempre se agazapou tras o personaxe que el creou e que nos deixou eses artigos magníficos que están aí. Pero, por outro lado, é un axuste de contas tamén porque el foi o culpable de que eu me dedicara ao xornalismo. Entón é o meu xeito de axustarlle as contas, non? Porque eu lembro-me cando eu era pequeno e lín o La ciudad automática, Un año en el otro mundo, aqueles artigos que ele escribira sobre o seu tempo en Nova York, nos Estados Unidos, non? Que son os artigos deliciosos, non? Na biblioteca do meu irmão maior, de Lois, que é profesor de filosofía, tiña a sorte de vivir ali rodeado de libros, pois para min foi unha revelación. Digo, quero escribir como este tipo, non? Que é un tipo que escribe como se fora a oralidade, non? Cunha lixeireza, cunha precisión, cunha retranca, non? Cunha originalidade, cunha visión que parece que sai así, non? Dun tirón. E iso é imposible que saia dun tirón. Despois, cando te dedicas a traballar as palabras, ves que o máis fácil é escribir complicado, non? E o máis complicado é escribir curto, original, ameno e divertido, como escribía Camba, non? De feito, hai unha anécdota moi curiosa dun director dun xornal que le dice: «Hombre, don Julio, me envía usted 3 cuartillas y tal». Y le dice, él tiene que disculparme porque no he tenido tiempo, ¿no? Si non a súa unidade de medida era unha cuartilla sempre. E eses eran os seus artigos, non? E por eso vendía xornais e por eso todos os xornais querían ter a súa asinatura, porque era un tipo moi leído, moi popular, moi seguido, pero curiosamente, pois, pasados uns 60 anos da súa morte, pois ninguén sabe quen foi Julio Camba, e por eso quixemos rehabilitalo, recuperalo e rescatalo, porque os seus artigos envellecen tan ben, está tan vivo, é tan fresco, e que o gallao ver a xornalistas que hoxe escribirán así. Bueno, fresco é tamén o teu documental, a linguaxe que utilizas, como te enfrentas á figura de Camba, non? É un documental moi libre, un documental que, bueno, eu como vi diferentes, sei que hai diferentes versións, e moitas veces é o que pasa aos directores con as asociacións, que os enamoramentos que se converten en neurosis casi, ¿no? En ese caso... Es en casi tamén. Es en casi. Y hay, bueno, casos como lo de Coppola con Apocalypse Now, por ejemplo, ¿no? Que hay varias versiones de esa misma película. Es un pouco teu Apocalypse Now, podría decirse, sí, ¿no? O Apocalipse Camba, non? Realmente eu con Camba tive un enamoramento, eso, moi noviño, despois tive a sorte na Escola de Xornalismo do País de que Miguel Ángel Bastenier, que era o director o que levaba a sección de Internacional, me regalou un libro de Londres, el soubera que eu estuvera vivindo no Reino Unido, que acabei ali a carreira, antes de irme pro máster de xornalismo do País, e ali na escola regalárame ese libro, e digamos que eu xa tiño o virus do xornalismo por culpa de Julio Camba, despois reactivouse aí, e eu comecei a viaxar polas cidades nas que Julio Camba vivira e traballara, sin saber moi ben por qué, que carallo andaba buscando, pero sí que ia grabando con diferentes equipos, con cámaras distintas durante, estou falando de 20 anos, non? Que fun a Estambul, fun a Londres, fun a París, fun a Berlín, a Lisboa, a Nova York tamén, non? Grabando documental sobre Francisco Leiro, non? Pero ao mesmo tempo eu andaba con Camba sempre aí revoloteándome, non? Entón eu tiña material moi diverso, grabado en moi diversos lugares, e é un pouco o que quería era a ver como lle damos xeito a todo isto, non? Entón ocorriuseme que todo o documental transcurrira durante un hábito diario que Camba facía todos os días, sobre todo durante os 13 últimos anos da súa vida, porque ele non tiña casa, ele prácticamente viviu en hotéis, tiña unha casa natal ali en Milanova de Arousa, pero el era un viaxeiro e entón os 13 últimos anos da súa vida viviu no Hotel Palace de Madrid. E entón todo o documental transcorre ao longo dese derradeiro baño que el se pega antes de que o leven á clínica na que xa morre despois dunha lenta agonía, morreu moi amargado, moi
fastidiado, cunha enfermidade grave. Entón, ao longo dese baño, a través da nebulosa, porque a memoria ao final é eso, é nebulosa, é borroso, todo, non? Imos viaxando aos diferentes lugares nos que el viviu e traballou, e sobre todo a través dos seus deliciosos artigos que como che digo, pois son auténticas obras mestras, non? E ademais de precisión, son reloxos suizos, non? Eu lembrome cando fixen unha exposición pro Hotel Palace, que fixen o que a Camba lle gustaba moito, que lle chamaba refritos, non? Que darlle nova vida aos seus textos a través do podcast, non? Que a mí me gusta moito a linguaxe da creación sonora. Eu empecé a facer documentais no mundo da radio, de feito. Entón dixen, vou recurtar un pouco os textos de Camba para facelos un pouco máis breves, non? E uns códigos QR que dialogan cas obras que estaban ali no bar inglés, no Hotel Palace. Pois era imposible, era como querer curtar un poema ou unha canción, non? Boa, destas redondas, porque os seus textos son redondos. E aí é onde vin, xa o intuías, pero é onde ves xa obxectivamente que os seus artigos son dunha soberbia calidade, porque aí é moi difícil contar tanto como el conta con tan pouquiñas palabras, non? E entón facelo dun xeito, eso, moi divertido, moi fresco, moi orixinal, e a min eso me fascinoume, non? E sempre me fascina, e creo que é o gran reto do oficio do xornalista, non? Saber contar moito con moi pouco e non andar facendo frases rimbombantes. Moitos dos seus coetáneos, non? Que son xente moi prestixiosa, hoxe lees os seus artigos e dache a risa. A Camba léelo hoxe e pareceche radicalmente contemporáneo. Sigue tremendamente actual, con esa ironía, esa retranca. Total, bueno, a retranca galega de Camba, eso é brutal, non? A súa capacidade de elevar o detalle máis ínfimo a unha categoría filosófica, non? Unamuno, ni máis ni menos, dice, yo soy el filósofo íbero, e Camba é el filósofo celta, ¿no? Pero él admiraba Unamuno, Valle Inclán, Ortega y Gasset, Josep Pla, o sea, os millores intelectuais que había no seu tempo eran grandes admiradores de Julio Camba. E onde se pode ver agora o documental? Tes previsto facer unha distribución? Fálanos un pouco disto. O documental, a verdade é que o que me gusta dos documentais é o proceso creativo, o proceso de traballo. Despois, o que é a parte de... Eu recoñezo que son un torpe na parte de promoción, pero que como xa estou con outros proxectos e con outras historias, xa digamos, teño a cabeza noutros lugares, non? Para min, Camba quedou na bañeira do Hotel Palace, é un tipo que leo moi a menudo, porque son unha delicia os seus artigos, e ademais non indixestan nada, son artigos moi lixeiros, moi amenos e moi divertidos, pero o documental de Camba quedará na plataforma Filming, onde deixo os meus documentais normalmente, e sí que quero facer unha cousa co Instituto Cervantes, que é levar a Camba ás cidades nas que el viviu e traballou. Levar a Camba a Lisboa, levar a Camba a Berlín, levar a Camba a Nova York, levar a Camba a Madrid, por suposto, onde xa estivemos no Círculo de Bellas Artes, nas facultades de xornalismo. Como é posible? Como é posible que hoxe nas facultades de xornalismo non se estudie como a Biblia a Julio Camba? O sea, o manexo da concisión, da precisión no uso da palabra, como ten Julio Camba, iso é algo digno de estudo, non? E, sin embargo, por exemplo, fomos á Universidade Complutense de Madrid precisamente porque dun xeito sorprendente nos decatamos de que nos plans de estudio prácticamente non se toca Julio Camba, cando para min é o máximo exponente, pois é o inventor do columnismo e o máximo exponente do articulismo, non? En España. Entonces, de algún xeito o que se trata é de axudar a sacar a Camba do ostracismo no que está, non? Mais alá de xente que se dedica a isto de escribir e de contar historias que sí que admiran, non? Que máis e que menos grandes escritores que son admiradores de Camba, e facer con Camba pois xustiza de algún xeito, quitarlle ese San Benito que ten moitas veces, pois de que foi afín ao réxime de Franco, este tipo de rollos que facemos para cuadricular as cousas que non son posible cuadriculalas, non? E metelas nun... Cando é un tipo que ten unhas orixes xuveniles, por exemplo, é un dos incitadores da primeira folga xeral que se fai en Buenos Aires con 16 anos, cando é un dos grandes activistas anarquistas, non? Pero nos quedamos solo cunha faceta, non? De Camba, o sea, entonces, este rollo maniqueísta estúpido, non? Que é moi propio do noso país,
contra o que Camba loitaba moito, e Camba tiña moito mundo, non? E afortunadamente ese Camba era un home que tiña moi consciente eso de que a vida é como un libro e que non viaxa como se nunca pasara da primeira páxina, non? E eu creo que Camba nese sentido exerceu moito diso, non? El facíase o pueblerino, non? O paleto, pero realmente era un tipo con un cosmopolitismo, cunha apertura mental, non? Que o fan inclasificable, primeiro, indefinible, que non colla en ningún documental, por eso este documental é un pouco un axuste de contas nese sentido de que a él lle horrorizaría e a min constame, pero ao mesmo tempo é un xeito de dicirlle así, tú me inoculache-me o virus do xornalismo e fixéchesme que me dedicara a este oficio de xornalista, así que eu agora vouche facer un documental. E así foi un pouco a miña relación con Camba e un proxecto no que eu me gustaría que isto pudera ser unha primeira pedra de cara a facer algo que non se fixo aínda, e que é exhumar e buscar recopilar as obras completas de Julio Camba, para facer unhas obras completas, unha edición crítica, pero para iso hai que irse ás hemerotecas, hai que traballar, cousa que terá que facer. Bueno, a veces esas cousas pasan, a través da raíz dos documentais. Comigo pasou tamén con o caso de Pelerinaxes, que xusto cando estrela película inspirada no libro de Benchosei, Otero Pedrana, esa viaxe de Otero Pedrana. Estábame acordando hoxe cando viña. Reeditaron el libro que estaba de Edición dos Castros, pasou de novo a Galaxia. Pasou con Chaves Nogales, pasou con outros xornalistas e dende logo Camba é un tipo dunha talla intelectual tan extraordinaria. Onte, por exemplo, falando con xente que viviu en Nova York, non? Que asistiu á estrea do documental e que estaban sorprendidos, non? Dos prexuizos que tiñan con Camba. E dixen que en Camba, por exemplo, para que vexas un pouco o nivel, Camba foi convidado pola Universidade de Columbia, fíxoselle unha grande homenaxe, porque os profesores de literatura española da Universidade de Columbia se decataron perfectamente da calidade literaria dos artigos de Camba. Para eles foi algo, entón fixose unha gran homenaxe. Hai unha foto moi bonita que aparece no documental que está Camba así todo cheo, rodeado de xornalistas de outros lugares e tal, porque para eles ese sí foi, debeu de ser unha das grandes cousas. A él que lle parecían que todas as pompas eran fúnebres, o home que non quería ser nada, de repente se ve valorado, claro, na Universidade de Columbia, ni máis ni menos que en Nova York, cousa que aquí en España, pois sí, era moi popular, porque era moi bo de leer, moi ameno, moi divertido, e chegou a ser eso, o xornalista mellor pagado da prensa española, moi envexado polos seus compañeros, porque ademais tiña esa fama de vago, de vividor, de xogador, de bebedor, de comedor, bombivante e tal, entón eso supoño que os compañeros de oficio lle fastidiaba moito, non? Que un tipo como Camba chegara a ser o xornalista mellor pagado, pero claro, por que o era? Porque cando el publicaba no Sol, duplicábanse as tiradas. Cando publicaba no ABC, o mesmo, cando saían artigos seus, aquelo era unha pasada, non? Entonces eu creo que iso é o que fai a Camba un clásico, un autor digno de recuperar e, sobre todo, digno de disfrutar, porque é un disfrute ler os textos de Camba. Bueno, nosotros disfrutaremos tamén deste documental. O meu nome é Camba, Aser Álvarez, moitas gracias por estar connosco outra vez e compartir as túas vivencias, experiencias, en este caso, a través da obra, das palabras de Julio Camba. Nada, gracias a vos pola hospitalidade e nada, encantado de que vexades o documental e que disfrutedes del. Seguramente. E agora imos a repasar as películas programadas na carteleira do cinema comercial e as novidades das plataformas digitais. Trouxéronos á illa na madrugada do día 15. A pequena motora que nos levaba cruzou o río en silencio. Chegou ás salas de cinema San Simón de Miguel Ángel Delgado, despois do seu pase oficial na sección Made in Spain do último Festival de San Sebastián e de gañar a Calpurnia a mellor película na sección Panorama Galicia do OUF. Cunha narración acompañada por unha voz en off e cun magnífico branco e negro, a historia sitúase no período no que a illa de San Simón foi un campo de concentración franquista entre o 1936 e o 1943. O filme cumpre coa necesaria función de recuperar unha historia oculta, aínda en forma fragmentaria, e de reabrir o debate sobre a memoria histórica a través dun enfoque diferente. Fascistas.
serio, ¿eh? Lo de la vocación. A directora Lauda Ruiz de Azúa, despois de 5 lobitos e a serie Querer, chega ás pantallas de cine con outra película extremadamente incómoda. O guión deixa ao espectador a elección de posicionarse con uno ou outro personaxe deste conto coral, diante da decisión da protagonista, unha rapaza de 17 anos, de abrazar a vida de monxa de clausura. Los domingos é unha película chea de claros e oscuros, de preguntas sen respostas, cunas interpretacións excelentes e unha fotografía impecable. O filme gañou a Concha de Ouro a mellor película no último Festival de San Sebastián. Non a perdades. 17 años, Ainara. No, lo que tenemos que intentar es generar espacios donde tenga otros puntos de vista. Te estás riendo de mí. ¿Y tus queridas monjas también te estás riendo? ¡Contesta! Tú sigues prestando atención. Igual ese es el problema, ¿eh? Demasiada atención. Déjala respirar. No le insistimos. Le hacemos la maleta y se la ponemos ahí dentro. Si te vas, te voy a echar tanto de menos. Es una vocación religiosa. No se le va a pasar porque le ofrezcas un plan mejor. ¿Cómo se le va a pasar? Bueno, pues no lo sé, Maite. ¿Cómo se le va a pasar? No tengo ni idea. ¿Tú por qué quisiste entrar en ETA? Mis razones no han sido las mismas que las tuyas. O cineasta Agustín Díaz Llanes estreou recentemente en Netflix a súa última película, Un fantasma en la batalla, un filme inspirado nas vidas e experiencias de varios membros da Garda Civil directamente involucrados na loita antiterrorista, no contexto histórico, político e social dos anos 90 e os 2000 en España. A protagonista é Amaya, unha muller que permanece máis dunha década traballando como axente encuberto dentro de ETA. O filme é un thriller ben narrado, sen excesos e resolto con elegancia e sobriedade, e que mostra lucidamente a historia recente de España a través da loita contra ETA. Destaca a interpretación de Susana Abaitua no papel da protagonista ou de Iraia Elías no papel da militante etarra e a participación da galega Cristina Iglesias. Creo que esta es la última oportunidad que tengo de volver a ser una persona normal. Alguien nos la está jugando. Desde hace mucho tiempo. Zure arrazoia jakin nahi dut. Por una vez quería pertenecer a algo. Haciendo algo que realmente me importa. Y esto me importa.
Moitas grazas a todos e a todas por seguirnos. Vémonos a semana que ven, aquí en Telemiño. Mientras tanto, como sempre, buone visioni!